visto. A rifa. O noso Kevin está vendendo rifas para facer unha excursión. Sortean un chimpín. Saliu ao pai, carai. Eles queren ir a un sitio bonito e exótico para facer o botellón, o típico. Están pensando entre París ou La Bañeza. Eu ia de cabezas a La Bañeza, pero chavalada é así, é intrépida. París está ben polo das góndolas e a torre esta torta que ten. Pero fora deso... Rián de rián. Vendimos todas as rifas, mirade cantos cartos saquei, Señora, así me gusta, nené. Oi, e guiádvos por min e ida a La Bañeza, que iso é outro mundo. Ai, non sei, eu por min sí, pero están aí os demais que queren xa ir fora de Europa, por iso insisten tanto no de París. E como che deixa levar a ti os cartos? E porque eu son o rapaz máis responsable de todos. Bueno, vale, escapelleu con eles, pero tanto ten, comigo están ben. Bueno, veña, eu non quero comer máis, que xa marcho un po' botellón. Non levará os cartos contigo? Home, mamá, comigo está en seguro, non o vou deixar aquí, non? Pero, home, que malos perdes ou os gastas. Non, que comigo está en seguro. Kevin, faime caso. Viriña, carallo, rompe coño, deixa o rapaz, temos que confiar máis nel. Eu vexo que está collendo moita madurez. El sabe o que ten que facer. Vai, nené, vai. Moncho, que é o mismo Kevin que non usa calzóns porque di que son malos para a saúde. Mamá, por favor, non digas palmadas, iso é sabido que iso é o peor do mundo. Mas que non te deixa a libertad de movimentos. E ademais, aquí o forro enlavado. Ves, é un chaval práctico, deixa, onde? Eu vexo moito máis maduro, que el diga o que quere facer e o que ten que facer. Ala, veña. Moi ben, moi ben. Que tan ben quedaba eu que a boquiña calada. Era visto. Perdino todo no botellón. Vanme matar se non te devolvo todo. Que fixeches, Kevinciño, que fixeches? Pois, nada, puxeme a falar cas cachondas, papá. Entón, pois xa sabes, puxeme a invitar a todo o mundo e... O que está claro é que a Liga das Cachondas non está para min. Parece mentira, Kevin. Xa sabía eu que non podías levar os cartos. É que non se pode confiar en ti. Pero se fuches ti que non animaches a que fose, Moncho. A culpa foi túa. Así que, ala, a mañá de outros dous. Entra. Teño unha idea. Ai, sí, non me digas. Cal. Pois vou dar unha volta cos colegas. É iso que ten que ver para amañar todo o asunto este? Nada, pero é unha idea. Moi ben, vou non ter que amañar eu soío. Non creo que haxa problema, A xente non creo que se acorde das rifas. Ti non sabes a ilusión que eu teño con que me toque esta rifa. Pode ser o momento máis importante da miña vida. E mira que nós temos momentos importantes na nosa vida. Digamos así, a min ainda outro día me sorriu unha tipa. E a semana pasada deixaronme 10 céntimos de propina, 10 céntimos. E a mí levan casi morderme 3 días. E os da choupana casi non me cuspen, A verdade é que temos unha vida plena, pero da rifa é mellor. Niña, e casi non durmo pensando nela. O peor é que sei que don Anselmo comprou unha morea delas. Mamá, ese premio ten que ser para min. Temos de todo, non preciso para nada esa merda de chimpín, pero quero gañar igual. ¡Cala, Anselmito, desgraciado! ¡Ese premio ten que ser para min! Pois sí que lles importaba, carallo. Estas cousas nada máis que pasan en Lameiro. Está claro que tiña que facer algo. A ver, Kevin, temos que facer máis rifas e vendelas, vale? Co que saquemos, ti recupera o que perdiche. Cantas che quedan? Unha... Isto de aquí. Era visto. Bueno, é igual, tanto ten. Ti vai tamén facer fotocopias dese número e xa me encargo de vender ya a todo Dios, vale? E se se enteran? Non se enteran, home, non se enteran. Por favor, a ver, ti coñeces a alguén que lle tocara unha rifa na vida? Non, claro que non, porque é unha lei científica universal, entendes? As rifas nunca lle tocan a ninguén. Veña, ti tranquilo, non te preocupes que non hai fallo. Vale, non entendí nada, papá, pero parece un xeño da economía alemá. É que sabes ti da economía alemá, payaso? Pero, papá, vamos a ver... Alemanha non existe. Iso é unha metáfora de algo que vai ben. Como, por exemplo, o país dos trasnos, ou o país dos caramelos, ou, por exemplo, Taiwán. Alá, fotocopias feitas. Vou empezar a vender as rifas agora mesmo.
O importante é que ninguén saiba que teñen o mesmo número. Non sei, Moncho, non sei. Xa teño moitos, para que quero máis? Eu aviso. Esta nova remesa está comprando todo o lameiro. Sí? Veña, trae para cá. Non podo consentir que eses mortos de fame teñan máis rifas que a min. Cantas queres? Que lle dou? 30, 40? Todas. Dame todas, deixa aí os trazos. Tenme que tocar a min, vaya. Sí, pero por que me pegas? Está contenta, mellé? Non sei, será o costume. Pero veña, ti dame. Tome todo. Dame 100 euros e arreglamos. Mira que número máis bonito buscas. Carallo, 345, sí que é bonito, é precioso ese número. Parece que está chamando por mí. Mira, dame esa rifa con ese número, veña. Carallo, dame o talonario. Así se fala, hombre. Para un momento. 345. Ese xa o teño, mira. Moncho, teño dúas rifas iguales. Pero este é o 345 bis. Velo, aí o tes. Como 345 bis? Carallo, que sorte teño, que bonito, Pero que parvadas dicides? A ciencia di que porque un número sexa máis bonito que outro non tes máis posibilidades de que che toque. Ciencia, di. Tan payaso é, neno, por favor, a ciencia. A ciencia non ten nin puñetera idea, oiche? Ti de quen prefires fiarte, da ciencia ou do corazón? Por favor, hai que seguir sempre o que che di o corazón. E a ti que che di o corazón, Lilo? Que che di? Que compre compulsivamente máis rifas. Aí va. Está mal. Pero que ben me veu o vicio que hai en lameiro polo xogo é o pouco sentido que temos. Mirade se temos pouco sentido que ata eu comprei unhas cantas rifas sabendo que non van tocar. Mentiras todas, cariño, éxito total. Bueno, home, parece que desta vez a cousa vai rematar ben, Claro que sí, mira, claro que sí. Parece mentira, logo non confiabas en min ou que vou no celebrar ao Puscas. Leva os cartos contigo. Sí, que problema hai? Bueno, Elvira, por favor, que pensas que teño tan pouco sentido como a Kevin José? Alá. En fin, que vos vou contar? Veña, Puscas, caña de erva para todo Dios, que tal, papá? Moitas gracias, Moncho. Carallo. Veña, cárgalle aí igualmente, Que carallo. Delfinos. Aí está, veña. Está do bo, Veña, de penalti. Carallo. Cárgalle outra, veña, outra. Mira pai. Está xogando máis a Ponferradina. Eso merecíase máis de unha aposta, E xa imaginade lo que pasou. Nada máis. Este partido gano de calle a Ponferradina. Van 10 minutos e perde 2-0 e xa lle expulsaron a 2 homes. Pero remontan segurísimo. Claro de todo, Moncho, 3 cartos. Aposta aí, carallo, que hai de caixón que a Ponferradina vexe arriba. Claro, a ver. Será por garra. Naturalmente, o Barça gañou. Quen contaba? Que cousas teño ás veces. É pouco matarme. Perdíchelo todo. Pero se chega a gañar, Fágome rico, podre de cartos. Moncho, pero e agora que vas facer? Que vou facer? Nada, cariño, nada. Sabes de sobra que unha rifa nunca lle toca a ninguén. Xa lles pasará, mellé, malo será. Que tan equivocado estaba. Era visto. Como nos collan, matan vivos. Xa me dirás, quen contaba que fora tocar o 345? Por favor, que tan caprichoso é o mundo das probabilidades. Non dixo. Que cantas probabilidades hai de que lles tocase a todos? Cantas, a ver, unha entre... eu que sei. E agora que facemos? Que imos facer, cara? Estar aquí agochados como a cucos, que senón comen os vivos. Onde topamos nós 50 chimpís, Kevin? Onde topamos nós 50 chimpís? É mellor estar aquí quietiños que senón acaban con nós.